Bos días. Director do Foro de Territorios Patrimonio, don Carlos Montilla, técnico da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, don Manuel María Chaín Pérez, alcaldes, poñentes, participantes neste 9º Foro Territorios Patrimonio. En primeiro lugar, quero desculpar a ausencia do señor alcalde de Monforte, o presidente da Diputación de Lugo, don José Tomé Roca, que por motivos da xenda non pode estar hoxe con nós. Reunímonos unha vez máis neste monumental conxunto histórico de San Vicente, no corazón da Ribeira Sacra, para falar de patrimonio e afondar nos retos e oportunidades deste territorio máxico no que conviven historia, tradición, arte e paisaxe. Unha riqueza que conforma o noso pasado histórico, pero tamén o noso presente e o noso futuro. Para o Concello de Monforte, capital da Ribeira Sacra, é unha satisfacción acoller este foro e crear na nosa cidade un espazo de debate e reflexión arredor da necesidade de protexer de xeito responsable este legado e manter vivo o noso patrimonio histórico, paisaxístico e cultural. Un ben que forma parte da nosa identidade e que temos o deber e a responsabilidade de coidar e preservar para as xeracións vindeiras. Porque cando falamos de patrimonio non falamos só dun conxunto de bens materiais ou inmuebles. O patrimonio é unha herdanza cultural, histórica e emocional, que nos decide e que nos une como comunidade. Por iso, cada acción que tomamos para protexer e promover as nosas tradicións e monumentos contribúe a manter viva a nosa entidade cultural. Este foro, que reúne institucións, asociacións, empresas, co obxectivo común de traballar na dinamización do patrimonio, constitúe unha oportunidade única para analizar e reflexionar sobre as oportunidades e retos deste territorio, a Ribeira Sacra. Afronta un momento decisivo na súa historia. A resolución definitiva da candidatura do Patrimonio Mundial por parte da UNESCO, resolución que se coñecerá en xuño do 26. No equipo de goberno do Concello de Monforte de Lemos, creemos que as diferentes administracións e asociacións debemos unir esforzos para acadar este obxectivo, que suporá o recoñecemento definitivo e a posta en valor do noso patrimonio material e inmaterial. A Ribeira Sacra é unha das ollas máis prezadas da nosa terra. Esta rexión, no interior de Galicia, non só destaca pola súa impresionante beleza cultural, senón tamén pola rica herdanza cultural e histórica. Natureza e historia entrelázanse de maneira única. Os seus cañóns profundos, os ríos, os viñedos construídos en bancais, conforman unha paisaxe excepcional esculpida por séculos de traballo humano. A Ribeira Sacra é paisaxe, e tamén historia. Unha historia escrita no seu amplo patrimonio arquitectónico, mosteiros e construcións religiosas que salpican o territorio e que fan que acollemos a maior concentración de románico rural de Europa. No corazón deste territorio único, que agarda formar parte do Catálogo de Patrimonio Mundial da UNESCO, está Monforte, a segunda cidade da provincia de Lugo e a capital da Ribeira Sacra. A riqueza patrimonial de Monforte é extensa. Podemos citar este conxunto histórico de San Vicente, a Xudería, o Colexio de Nosa Señora da Antiga, coñecido como Escorial Galego, que alberga obras do Greco e de Andrea de Sarto, ou as Clarisas, que conta con un dos mellores museos de España en arte sacro e arte italiano do século XVI. Amplo tamén o patrimonio paisaxístico do noso municipio, integrado en plena Ribeira Sacra. Contamos co Miradoiro do Duque no Cañón de Sil, situado xusto por riba do embarcadeiro Ponte de Sil, de onde saen os catamarans da Deputación de Lugo, elementos cos que podemos descubrir o valor patrimonial dos viñedos da Ribeira Sacra. Esta beleza no seu conxunto permite que a nosa cidade, a Ribeira Sacra, destaque en Galicia e máis alá das súas fronteiras. O noso sinal de identidade é un poderoso reclamo, arredor do que articulamos unha oferta turística e cultural de calidade, sostible, non masificada e chea de experiencias. Polo tanto, debemos comprometernos e protexer estes tesouros e asegurarnos de que as xeracións vindeiras poidan experimentar e apreciar a mesma beleza e riqueza que gozamos hoxe. Conclúo a miña intervención desexándolles a todos vostedes que aproveiten ao máximo estas dúas xornadas e que sirvan para perfilar as estrategias de traballo necesarias para afrontar estes retos,
co obxectivo de seguir poñendo en valor, aínda máis se cabe, a nosa riqueza patrimonial, que é de todos nós e que debe ser desfrutada e coñecida por todos os que nos visiten. Traballamos todos xuntos para que a Ribeira Sacra acabe tan desexada e necesaria declaración como Patrimonio Mundial. Moitas grazas. Bos días, benvidos a esta novena edición do Foro Territorios. En primeiro lugar, agradecer ás institucións aquí presentes, ao Concello de Monforte, a Xunta de Galicia, coa que levamos a 9 anos da man para crear e para reflexionar, sobre todo, en un contexto territorial que é a Ribeira Sacra. Dende fai 9 anos este foro pretendeu dar voz e, sobre todo, ser un espazo para a reflexión, para o diálogo e tamén para o entendemento, para coñecer primeiro un pouco máis o territorio no que estamos a levar a cabo e dinamizando dende o aspecto cultural e turístico, pero tamén para abrir portas e dialogar con outros territorios a nivel internacional. En estas 9 edicións, bueno, pois sentimos que somos unha parte máis de moitos dos activos que posúe esta fermosa terra da Ribeira Sacra, que chegamos a un pouco esa casi reta final de que despois de moito tempo estamos ás portas tamén de ver ese recoñecemento desa candidatura a Patrimonio da Humanidade. A través deste foro e durante toda a xornada o que entendemos ou que pretendemos vai a ser crear diálogos, unha serie de mesas nas que pretendemos que haya unha contribución por parte de todo o público que está presente e tamén a través das canles online que pode participar e que pode suxerir todas as preguntas que teña en ben facer e agardamos un pouco que poida ser e reflexionar un pouco sobre todo en este momento un pouco tan importante para seguir dando pasos cara a esa candidatura. Este ano o foro leva por título Habitar o Patrimonio. Creemos que os patrimonios, máis alá de promocionalos, de protexelos, de cuidalos, tamén hai que habitalos. E aí queremos poñer un pouco tamén o foco de atención, que é pensar tamén nas persoas que habitan ese patrimonio, nas súas vidas e a súa importancia a hora de preservar o futuro desta terra neste camiño xa máis alá do que é a candidatura, senón como valor turístico, histórico e patrimonial que é toda o territorio da Ribeira Sacra. Por eso, bueno, creemos que ten ou debe ser un espacio aberto, plural e, sobre todo, un espacio de intercambio de opinións e de ideas nas que debatiremos acerca de modelos de turismo, debatiremos sobre as xestións culturais que se están ofrecendo, os novos exentes, falaremos dese estado da candidatura que creo que tamén a todo o mundo que está seguindo este foro lle pode interesar e agardamos enormemente que sea a antesala dese nomeamento que esperemos se produza alá polo xuño de 2026 e que esa 10ª edición do foro, pois esa tamén un motivo para celebrar e esa benvida a Ribeira Sacra en ese marco internacional de territorios patrimonio da humanidade. Co cal, sin máis, eu quero convidarvos a que participedes, a que dialogades, a que saquemos todo o máximo proveito destas 2 xornadas intensas de debate e reflexión e sin máis, vos deixo aquí con Manuel Chaín en representación da Xunta de Galicia, que vos dará tamén a benvida. Moitas gracias por asistir e agardamos que teñades unha boa xornada. Bos días a todos e todas. Gracias a Carlos, Margarita, o Concello de Monforte por acollernos aquí neste espazo. Moitas gracias a todos vos por estar aquí. En primer lugar, teño que disculpar a presencia do Director Xeral de Patrimonio Cultural, do Conselleiro de Cultura. Os dous tiñan previsto estar aquí, onte estaban nas súas axendas,
e onte as súas axendas complicáronse, cousas que pasan na administración autonómica, e hoxe teñen que estar por motivos da obrigación dos seus cargos en outro espacio, e non poden estar aquí, co cual toca a min, que viña a falar de unha cousa máis concreta, que ten moito máis que ver co que eu sei, que son un técnico, tócame a min, pois, un pouco darvos a benvenida e agradecer a celebración deste foro. Un foro que vai na súa 9ª edición en no que a Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Patrimonio, está comprometido, eu creo que prácticamente desde o seu inicio. Buscar un espazo de diálogo, un espazo de intercambio de opinións, de coñecementos, de aprender cando nos tocaba a nós acudir aquí e de poñer en contacto a xentes da Ribeira Sacra, que son os verdadeiros protagonistas desta candidatura, cos expertos nacionais e internacionais que aquí teñen pasado, eu creo que é unha ocasión excepcional para definir mellor, para caracterizar mellor calquer cousa e, desde logo, unha paisaxe cultural como é a da Ribeira Sacra. En este traballo levamos xa moitos anos e agora estamos, xa o dixeron os meus xente que falou antes que a min aquí, na recta final. Uns 9 meses, desde o mes de outubro que tuvemos a misión de evaluación, uns 9 meses de unha xestación de un parto que levamos moito tempo aspirando. Pero eu quero insistir que eso non é o punto final de nada. É o punto inicial. Unha vez que consigamos, que vamos conseguir no mes de xullo, o ter a nominación, a declaración de Patrimonio Cultural, é cando vai a empezar o noso compromiso, o traballo de todos nós para conseguir que esta paisaxe cultural permanezca, mellore, continúe sendo unha paisaxe viva, unha paisaxe en desenvolvemento, unha paisaxe onde sea máis doado e máis agradable vivir. É con un compromiso que asumimos ante toda a humanidade. É un tema difícil, é un tema complexo. Non é fácil conseguir esa candidatura. No mundo hai 1.248 sitios de patrimonio mundial, de 170 países. España é un dos que máis ten 50, ahora mesmo é o cuarto no ranking mundial, por así decirlo, e cada vez é máis complicado para os países, para as culturas occidentais, o que representamos en Europa, basicamente, o no que consideramos o mundo, a cultura occidental, a economía occidental, cada vez nos é máis difícil atopar bens que teñan un valor universal excepcional que a humanidade inteira o recoñezca como tal e os inclúa nesta lista. Non se nos pode escapar esta dificultade na que estamos a traballar e o esforzo que supón atopar eses valores universais excepcionais, os atributos sobre que se pautalo e con eso convencer a UNESCO. A UNESCO leva anos aclarando que precisa ter unha lista máis representativa, unha lista creíble, unha lista na que todo o mundo este representado e que non estén excesivamente representados bens que, sin dúbida ninguna, teñen un valor cultural singularísimo, pero que xa figuran na lista. Eu creo que iso é unha ventana de oportunidade, unha posibilidade que as paisaxes como a Ribeira Sacra, estes paisaxes que desde o punto de vista da cultura con letras mayúsculas, desa cultura superior, se existira, cousa que eu creo que non exista, empeza a estar sobre representada e abre un oco para estas bens máis, diría, humildes, no mismo, con as mismas entre comillas que diría superior cando falaba de cultura, porque todo é cultura, dunha cultura máis nacida da xente que habita un territorio máis vinculada a unha paisaxe tradicional. Unha cultura que é unha paisaxe que ocupa moitísimos anos de traballos, de esforzos, de historia, xenerándola e que é o que pretendemos preservar non só polos seus valores, sino pola súa importancia para a memoria, para a conservación do coñecemento, incluso, atreveríame a decir, da viabilidade de toda a humanidade.
Desde a reformulación que fixemos desta paisaxe, obrigados por un informe anterior ou animados por un informe anterior, hai que, creo que entendelo como unha oportunidade de repensar mellor, de explicarnos mellor, incluindo a estrategia de unha paisaxe de auga, sin dúbida ninguna, a candidatura foi gañando solidez e foi cumprindo todos os obxectivos intermedios, en algún caso de novo, porque os había cumplido a candidatura anterior, que é necesitario superar para avanzar neste camiño. Estamos... Bueno, decía que no mes de outubro tivemos a visita do baleador, é unha das primeiras probas que hai que pasar, e dentro de uns días teremos en París unha reunión, unha especie de examen na que, de novo, o equipo da candidatura ten que explicarla, defendela e aclarar o enorme equipo evaluador de expertos internacionais, de expertos de como que está avaliando esta candidatura, calquera dúbida que se poida presentar. Sin dúbida, temos unha candidatura forte, unha candidatura asentada, unha candidatura creíble, unha candidatura que é defendible ou que claramente se defende por si sola. Pero, aínda así, eu creo que nesta ocasión temos puntos fortes como o compromiso prácticamente de todas as administracións, además un compromiso certo, exposto incluso nesta mesma sala por, desde logo, a Xunta de Galicia, o Estado español, que son os dous protagonistas, os que están presentando a candidatura ante a UNESCO porque así o exixe ou así o determinan as súas competencias en materia de patrimonio cultural, pero as dúas diputacións, os 26 concellos que están metidos na Ribeira Sacra, eu atreveríame a decir que unha enorme parte da población de Galicia é, sin dúbida, o que, como decía ao principio, máis importante, os veciños e as veciñas da propia Ribeira Sacra. A xente síntese xa patrimonio mundial. Eu estes días, hai 2 semanas que estuvemos percorrendo a Ribeira Sacra co Valador, coa toda a xente que falábamos, coa xente que participaba en reunións máis ou menos programadas para poder transmitir ao Valador os atributos da candidatura, pero coa xente que atopabas, pois un señor que te atendía nun bar, unhas mulleres que nos cruzábamos por un camiño, todos eles, eu creo que xa teñen un sentimento de pertenza a un espazo de identidade con un espacio coa Ribeira Sacra e todos, ou creo que a maioría, consideranse xa patrimonio mundial. Só nos falta que a UNESCO nos otorgue ou confirme este recoñecemento. Tamén é unha candidatura única do Estado español. Eso é unha condición que é ineludible, porque é unha condición que a UNESCO lle puxo ao Estado español, como decía, ten moitas candidaturas e non a UNESCO intenta que non medramos excesivamente, co cual cada vez é máis difícil telas, pero non por as candidaturas que presenta España sexan máis débiles que presentou antes, sino pola complexidade que o procedimento a propia UNESCO está poñéndolle, senón máis obstáculos, uns criterios moito máis estritos aos países como España, Italia ou Francia, que teñen a maior número de candidaturas do mundo. Pero nós temos unha oportunidade. España está pasando ahora un período de 3 anos nos que non presentou ninguna candidatura. A próxima candidatura que vai presentar e a da Ribeira Sacra, co cual o compromiso do Estado español é completo. Eu entendo que tamén temos unha candidatura que supón un perfil novo, un perfil innovador, un perfil que empezase a viscar dentro dos bens de patrimonio mundial, que son estos paisaxes tradicionais, estos paisaxes vinculados ás formas de vida tradicionais. A Ribeira Sacra véndese soa. Tivemos a experiencia co Valador, temos a experiencia con calquera das persoas que nos visitaron, expertos de ICOMO, representantes da UNESCO, expertos como os que van vir a este foro, pero non van vir a Ribeira Sacra, é unha pena, todo o equipo evaluador do ICOMOS que está evaluando a candidatura. Temos que defendela en un documento, un formulario que xa se enviou hai prácticamente 9 meses, 10 meses a UNESCO, que levan ese tempo avaliando e que ahora estamos nese tramo final.
Nada, pois que eu creo que esta é unha oportunidade máis, en eso agradecerle ao foro, pero unha máis das casi máis de 100 reunións que elaborando esta candidatura tuvemos cos veciños, cos representantes, cos distintos sectores da Ribeira Sacra, cos políticos, coas asociacións culturais, coas asociacións de distintas asociacións de distintos intereses que hai aquí na Ribeira Sacra. Eu creo que esta é unha oportunidade de seguir falando. O obxectivo é recoñecer a riqueza natural e cultural dos sitios, o obxectivo do recoñecemento de patrimonio mundial, describir os seus atributos e dotalos dun sistema de xestión efectivo, eficiente e sostible. Eso é o que é unha candidatura, o que busca a UNESCO. Trátase de crear un sentimento de pertenza e compromiso coa salvagarda do lugar. E, como decía, eu creo que nese camiño temos moito avanzado. Este sentimento na Ribeira Sacra xa está profundamente arraigado, onde foi definido recentemente diante do Volador por unha persoa de aquí que definiu que ser da Ribeira Sacra era mesturar, traballar entre dous conceptos, canseira e vagar. Canseira, cando é necesario facer algo, podar unha viña, hai que facelo, e vagar, porque de vagar hai que facer as cousas tendo tempo suficiente para podelas facer. Canseira vagar eu creo que define, ou así yo explicábamos ao Volador, eu creo que define unha forma, unha filosofía de vida na Ribeira Sacra. Un sitio en donde se quere vivir, pero se quere vivir cada vez mellor. Eu estou seguro que a candidatura da Ribeira, cando a UNESCO nos recoñece como Patrimonio Mundial, é unha ferramenta, unha plataforma imprescindible, pero además excepcional, única para conseguir eso, mellorar a vida das persoas que están na Ribeira Sacra. Vos animo a participar, a aproveitar a oportunidade de preguntarnos aos que estemos aquí, sobre todo os expertos que van vir a mostrarnos o seu coñecemento, calquera dúbida, calquera cuestión que nos axude, como di aquí, a vivir mellor na Ribeira Sacra. Gracias por todo.